incluís evidentemente o cambio climático, é multifactorial, pero, dende logo, a tasa anómala de variación da temperatura terrestre parece indicar que algo ten que ver ca nosa actividade industrial, cas actividades relacionadas con o noso modo de vida actual. O incremento de temperatura registrado dende o ano 1950 estímase que máis da metade dos factores que contribuíron a ese incremento térmico están asociados directamente a actividades humanas. Sempre buscamos o que é a excusa fácil. Pensamos que hai científicos detrás, hai xente moi boa que con un golpe vai arreglar o tema. É moi complexo e complicado. Que como nos gusta actuar a sociedade? Teño un problema, mañá solucionamo. Non, olle, hai que ir empezando pouco a pouco todos como sociedade. Decir, non só os gobernos teñen a responsabilidade. Moitas veces cargamos contra o goberno. O goberno ten unha disponibilidade de medios, de económicos, humanos, que moitas veces fai difícil reaccionar. Entón, claro, esperamos a que as grandes ideas. As grandes ideas normalmente non solen funcionar en estes campos. O mar está omnipresente na nosa cultura. É por iso evidente que calquer cousa que impacte sobre o ecosistema mariño vai a ter unha forte repercusión sobre nós. Ben sea directa por inundación de zonas costeiras de moi baixa altitude, como poden ser evidentemente as nosas rías ou algunhas das cidades que configuran a costa galega, como indirecta a través de procesos de destrución de ecosistemas marinos, migración de especies que actualmente constituen a base da cadena productiva da pesca galega, alteración de salinidade de zonas costeiras, alteración de salinidade de acuíferos, impactos na agricultura, é dicir, vai a ter unha influencia extremadamente importante ese crecemento esperado da altura do nivel do mar. Cambiamos de vida realmente. Seguimos indo no coche, eu vivo no Milladoiro, vou camiñando todos os días e me cruzo con coches que o 90% máis vou medindo, para non aburrirme, van con un solo pasaxeiro. A luz, a calefacción, todos estes medios, é complicado, digamos, deixar de lado algo que nos fixe dependentes, que é a enerxía.